a esta comisión pues por mera responsabilidad de política, non? A verdade é que a Consellería de Sanidade non gaña para desgustos. Van desfeita tras desfeita, xa non falando das propias a nivel de modelo sanitario que nos consideramos non adecuadas, como poden ser as privatizacións ou como poden ser os recortes orzamentarios ou recortes en persoal, senón que cando non é o caso de nepotismo son os colapsos continuados dos hospitais e dos servicios de urxencias, son as folgas, neste caso, pois onte vimos de debatir como despois dunha folga de fame de 14 días en Povisa ninguén tivo a decencia de pasarse polo o centro interesarse pola saúde destas persoas, ninguén refírome por parte da Consellería. Outras persoas sí estivemos ali cos traballadores e traballadoras, goteras nos centros, e agora, pois, temos tamén esta censura deste informe do Comité de Bioética. Os comités de bioética encárganse da abordaxe sistemática e continua da dimensión ética das ciencias médicas e das ciencias da saúde nos centros sanitarios, incluso, pois, tamén, perante as innovacións sanitarias nos centros. Abordan cuestións que non son só factuais, senón que tamén son de carácter normativo, como este o caso no que fan referencia a ese Real Decreto 16/2012. Son os comités de bioética plataformas nas que se establece, pois, intenta establecerse xuízos en canto un equilibrio entre os bens que produce a ciencia, os dereitos humanos e o interese público de todos eses servizos sanitarios. Polo tanto, noso grupo parécelle que censurar un informe dun comité de bioética é de todo menos ético. É precisamente un feito moi grave que ademais esa a propia administración que encarga ou que é responsable deses informes a que o censure. Porque altera a independencia desas persoas que traballan non por interese persoal, nin por interese político, nin partidista, senón por interese de mellorar a nosa sanidade pública, que de todas e todos, e polo tanto, vostedes non aseguran así que o seu traballo vaya adiante. Isto, o que aseguran, é pois unha alteración da liberdade de expresión que teñen que ter estas persoas á hora de realizar o seu traballo. Onte, o señor Feijóo, na sesión de control, dixo que as comisións non son para levar o mesmo criterio en todas, senón para discrepar. Ata aí de acordo. O problema é que a posteriori dixo algo que non era certo. Dixo que con este goberno podese discrepar. E o vemos claramente cando as persoas que forman parte deste comité, parte delas, teñen que decidir dimitir ante a imposibilidade de continuar de maneira normal co seu traballo e que ese informe fose censurado. Non se pode discrepar cando o primeiro que fan ante un informe desfavorable é vetar a súa publicación. Cabe preguntarse, e así lle preguntamos nesta cuestión, cales son os motivos reais que teñen ou que tiveron vostedes para manter oculto dito informe. Sobor de todo, porque nesa primeira parte publicada, que non tiveron máis remedio que publicar, pola presión social, cando xa levábamos pois varios días de crispación, porque evidentemente é un tema pois, que non debería estar a suceder, di este informe que, ademais do deber ético de deixar constancia destas consideracións ante a Administración Sanitaria, vese na obriga de lle propoñer que faga adecuada difusión deste documento. É dicir, cando a propia Comisión de Bioética lle solicita que é necesario que publiquen o documento, vostedes automáticamente o que fan é censuralo. Tal vez porque alerta desas desigualdades producidas polo Real Decreto 16/2012 aprobado polo Goberno Popular. Advirte que con él sacudironse o valor superior de igualdade recollido no artigo 1.1 da Constitución Española e o dereito fundamental á saúde, algo que temos denunciado en múltiples ocasións nesta comisión e que vostedes negan a maior dicindo que aquí todo o mundo ten dereito e acceso á asistencia sanitaria, o cal sabemos que non é certo. Vostedes negaron e, sin embargo, o informe está aí. A nós tamén nos preguntamos se ese informe tería sido moito máis contundente se non houbera modificacións anteriores. Non coñecemos se foi así. Algunhas das persoas que se foron de ese comité deixaron entrever que o informe ia ser moito máis duro no seu contido. Gustaríanos saber que motivou a petición de dito informe. Si vostedes son conscientes desas desigualdades, nos entendemos que sí, o que pasa que vostedes aquí fan ese papel que teñen e negan a maior a algo que é claramente evidente. E se non consideran vostedes que ante esta situación deben ter dado explicación
administracións en sede parlamentar, non porque fagamos agora mesmo esta pregunta, é que unha administración seria e responsable cando hai pois un problema deste calibre, cando hai estas dimisións, cando hai este escándalo público, ven a comparecer de motu propio ao pleno da Cámara para dar conta das súas responsabilidades. O que pasa é que estamos ante unha conselleira e un equipo claramente irresponsable e con graves deficiencias para xestionar a sanidade pública. Queremos saber, ademais, se vostedes pensan publicalo en aras da transparencia. Non só esa parte, senón a segunda parte da que parece que consta o informe e da que hoxe todavía carecemos. Eu non entendo como, despois de toda esta problemática, vostedes non só non se dignaron en vir a comparecer de motu propio, senón que non trasladaron a esta Cámara e a estas deputadas e deputados, membros da Comisión de Sanidade, o contido de ese informe. Vostedes, que se dixen en defensores da transparencia, son os campións continuos da opacidade. Cada vez que solicitamos datos aquí, sempre nos son negados. De feito, probablemente unha das poucas veces que proporcionaron os datos foi nunha pregunta da Alternativa Galega de Esquerda en 2014, cando preguntamos polas mortes dos traslados sin itínere dese hospital de Lugo, que non conta con servicio de hemodinámica, e o escándalo público que xeraron esos datos motivou seguramente que vostedes negaranse posteriormente a trasladar ningún dato máis. Non trasladan nunca os datos sobre as listas de espera reais, sobre as vacacións cubertas, sobre os permisos concedidos, absolutamente nada, nin sobre os traslados aos centros privados que, por certo, informa aquí que xa voltamos solicitalos e imos voltar a interpelalos para ver se se dignan algunha vez en proporcionar datos á opinión pública. E a raíz das conclusións do informe non publicado, gustaríanos saber se teñen pensado tomar algún tipo de medida. Que opinión lle merecen as desigualdades na asistencia sanitaria de tipo social económico? O informe di que, aínda cando os efectos do Real Decreto 16/2012 se perciben como parcialmente paliados grazas ao compromiso e esforzo de diferentes axentes e colectivos, iso non deroga esta norma con forza de lei, nin cambio o seu mandato. Máis ben o contrario, a precariedade que xera esta situación e a denuncia permanente que acompaña o empeño de mitigar os seus efectos no ámbito sanitario, xurídico, social, non fan senón reforzar a valoración negativa que a Comisión Galega de Bioética comparte sobre a debandita norma e fortalecer o seu deber de facer partícipe diso a Consellería de Sanidade e o Servizo Galego de Saúde a quen asesora. É dicir, por moito que vostedes queiran disfrazar con publicacións de procedimentos específicos como fixeron nesa tarxeta de beneficencia que vostedes chaman Programa Galego de Protección Social, logo na seguinte parte falaremos máis desto, por moito que intenten disfrazalo, a norma sigue aí e está vixente. É dicir, a desigualdade está vixente e vostedes a fixeron norma. Polo tanto, que medidas pensan tomar e que opinión lle merecen estas desigualdades? Gracias, señora Xoia. Para respostar, ten a palabra o señor Fernández Campa. Moitas gracias, señora presidenta. En primer lugar, respecto ao tema de por que decidimos que...